Arrancar o programa, pois, falando de cousas un poquinho máis alegres, pero aí están os lumes, aí está, desgraciadamente, ese suceso no Porriño, e tamén o que pasou esta mañá en Coristanco. Un señor, un veciño de Coristanco, de uns 60 anos aproximadamente, que perdeu a vida atragoado cando estaba comendo un anaquiño, non se sabe se de pizza ou de milanesa, pero bueno, un anaquiño de comida, atragouse con ela e, desgraciadamente, perdeu a vida. Roberto Barcala, que tal? Boa tarde. Bueno, pois accidentadas tardes, pero bueno, vamos a dar uns consellos para que estas comidas, estas festas, non sean tráxicas se produce un atragoamento. Roberto Barcala, que é o noso experto catedrático en socorrismo, que é mellor que a él para decirnos se nos topamos nunha situación así, como podemos reaccionar, que se pode facer, como hai que actuar nestes casos? Bueno, é importante recordar que isto é recurrido, e tamén todo o mundo coñece a alguén que tuvo un atragoamento e que lle salvaron a vida coa maniobra de Heimlich. Entón, aquí hai dous puntos básicos. Cando é o atragoamento é parcial, é dicir, cando a persoa pode tusir, hai que animar a tusir. A tos é o mecanismo máis efectivo para desobstruir a vía aérea. Entonces, neste caso, si tú te atragoas, primeiro animaríate a toser, si podes toser. No, a tose. Como exagerando un pouquiño o tusido. Hai que animar, porque a veces a xente, por vergoña, trata de aguantar. É verdade. Isto contábame un pediatra que atendera unha situación parecida e dice, por vergoña non tosía a persona, hai que animar a toser. E vamos ao caso máis grave, que é que non tosa, que leve as mans á gorxa e que veamos claramente que non é capaz de respirar. E hai que facer dúas manobras. Primeiro, os golpes na espalda, na zona escapular, serían nesta zona, damos 5 golpes, e a continuación destes golpes vamos a facer... Pero como son eses golpes? Así de baixo arriba? Efectivamente. Entre os omóplatos, verdad? Estes golpes son entre os omóplatos, e hai que golpear, sí, non lle quero golpear porque non quero provocar un accidente, pero serían 5 golpes na espalda. Pero hai que facer forza sen medo, non? Ben, agora o que hai que facer forza? Estes golpes son para mover ese corpo extraño. E aí non é mellor, non sei, porque hai moita xente que di mellor boca abaixo, non? Inclinar a persoa para golpear. Eso é importante. Cando ti te inclinas, aproveitas a gravidade. Entonces, realmente, aquí non podemos facer ben, pero si ti te inclinarías, estos golpes serían indicados para iniciar a maniobra. Serían 5 golpes así, pero non me quero enemistar con Marcial, porque mellor non. Porque logo dime que ten mellores compañías. E a continuación, a manobra que todo o mundo debería de coñecer, que é a manobra de Heimlich. Primeiro, 5 compresións na espalda, e a continuación a manobra de Heimlich, que sería un pouco por riba do ombligo, técnicamente chamase o epigastrio, o ombligo, poñemos así o puño, o pulgar por dentro, e a continuación abrazamos a persoa e traccionamos hacia atrás e hacia arriba contundentemente 5 veces. 5 veces. E se desta vez non sale, volvemos coas 5 palmadas interescapulares. Esta técnica está mostrada que a mellor técnica de desobstrucción da vía aérea, a manobra de Heimlich. Estando de pé. A persoa ten que estar de pé. Sí, porque se a persoa se desvanece, o que temos que facer é a manobra de RCP, que xa falamos varias veces e falaremos hoxe. Antiguamente se facía a maniobra de Heimlich a horcajadas, chámase, en riba, pero ahora mismo o que se fai é a manobra de RCP. Entón, recorde, moi importante, se ven alguén nunha romería, na casa, que ten dificultades para respirar no momento de comer, probablemente este atragoado. O que ten que facer é rapidamente animar a toser, se non tose, 5 golpes na espalda e 5 compresións abdominales como fixemos anteriormente. E non se deteña. E mentres alguén que vaya chamando rapidamente as emerxencias. E sobre todo, manter a calma, que non é tan fácil, non? Porque ás veces o mellor sabemos a teoría, pero non é o mesmo falar disto, aprender con calma, con tranquilidade, que verte nunha situación onde ves que alguén está morrendo, que tes que actuar, e ao mellor non reaccionas. Digo xo porque a mí pasoume. Claro. Que sabía máis menos como actuar, pero había tanta xente que uns polos outros a casa sen barrer e non dábamos arrancado. Pero tamén os profesionais das emerxencias, eso a veces lle pasa, tes ao mellor ese primeiro momento inicial de, ostras, está pasando algo.
Tranquilizarse a unha persoa que non está vivenciando isto é complexo. Vostede, se ve ao seu fillo, a súa muller ou un coñecido que se atragoa ou que lle pasa algo, non vai estar tranquilo. Pero o que non pode facer é non facer nada. Ten que intentar facer algo, porque senón a cousa vai ir a peor. Entón, recorde que se chamamos rapidamente a emerxencias, nos van a guiar. Entonces, eses nervos van a ser apoyados por un profesional das emerxencias detrás do teléfono. Moi ben. Todo isto pode pasar en calquera momento, en calquera sitio, en calquera lugar. Temos que estar preparados para actuar. Pero, se estamos na praia, na piscina, aí pasamos xa os afogamentos e coidado cos datos, atención aos datos, porque me parecen moi preocupantes. A OMS acaba de... Imos cara á piscina para falar de afogamentos. A OMS acaba de decir que cada ano morren no mundo alrededor de 300.000 persoas afogadas. A mí parece unha barbaridade. E en Galicia están aumentando tamén un montón os casos de afogamento. Non sei por qué, pero pasa. Ostras, pero había un meniño. Había un meniño. Donde está o meniño? Perdéchelo de vista, Na piscina, claro. E con rematou pouca auga. na piscina. Pero con pouca e se pode afogar. Ollo, é que está boca abaixo no flotador. Efectivamente, ten a cara mollada. Eu creo que temos que facer unha valoración para saber se respira ou non respira. Rapidamente vamos a comprobar. Non respira, non ten signos de vida. Rapidamente, por favor, chama a emerxencias, urxentemente. Parece que non respira. Vou empezar coas ventilacións. Isto é moi importante. Se nos despistamos 5 minutiños, o que pode pasar é que un neno pode afogar. Pode afogar nun palmo de auga. Os bebés, a cabeza, non a controlan ben. Entón, o que queremos decir é que cando pasa isto, temos que ir, vamos a facelo ali. O que temos que facer rapidamente despois de chamar é facer 5 ventilacións co aire que nos cabe nas meixelas. Non lle podemos dar o mesmo aire que un adulto, o que nos cabe nas meixelas. Aquí 5. E a continuación, os profesionais faríamos 15 compresións torácicas e 2 ventilacións. E como sabemos que o estamos facendo ben? Ten que hinchar o peito, por exemplo, temos que ver algún movimento por parte do neno, algún xesto, algo que nos indique que estamos actuando ben? O peito tense que levar. Vámoslo a facer outra vez devagar para que vexamos que isto se leva un pouquiño. Efectivamente. Efectivamente, non pode elevarse moitísimo, ten que ser unha respiración normal. Claro, porque moito aire pode facerlle dano, ten que ser unha cantidade axeitada para o tipo de corpo. Por eso falamos do aire que cabe nas nosas meixelas. E as compresións torácicas. As compresións torácicas falábamos que nun adulto se van con 2 mans, pero nos bebés pequenos, vámoslo a facer ou con 2 dedos debaixo da línea intermamilar, debaixo dos pezoncillos, ou a técnica do abrazo cos pulgares. Entón, a xente, vostede que ten fillos ou que ten netos, recorde que isto é unha manobra moi sencilla, que salva vidas. Ten que facer ventilacións e compresións, porque os nenos precisan aire. Os adultos precisan desfibrilador e precisan outras cousas normalmente, pero os nenos precisan aire. Entón, recorde, se non respira, emerxencias, canto antes, e a continuación, ventilacións, compresións, 2 dedos ou a técnica do abrazo. E non se deteña hasta que cheguen os servizos de emerxencias. Podemos salvar vidas, Tendo todo isto moi claro, podemos salvar vidas. Oxalá non teñamos que vernos nunca nesa situación, pero nunca se sabe. Isto no caso dos nenos. E se fose un adulto? Aí falabas do desfibrilador. Xa teríamos que dar un paso ir máis alá. Bueno, pero tamén hai que saber como utilizalo. Bueno, a verdade é que é moi sinxelo como se utiliza un desfibrilador. A maior parte das paradas cardíacas en nenos, en afogados, teñen orixen asfíctico, é dicir, falta de aire, pero a maior parte das paradas cardíacas en adultos é por un problema cardíaco. Entonces, o que vai a resolver ese problema é este aparatiño, este trebello, que é un DESA, un desfibrilador externo, semiautomático ou automático, dependendo dos modelos. Entonces, este aparato ten que estar tranquilo, ten que estar seguro, porque está preparado para funcionar e nunca vai a facer mal. Decía yo ano pasado a Marcial, pero isto hai no que recordar, que o único xeito de facerlle mal a alguén cun aparato destes é tirarlle a cabeza. Se cho tiro a cabeza, fagoche dano.
Case seguro. Pero Podemos atopalo onde vexamos este símbolo, verdade? efectivamente, Ese é o problema deses aparatos, non? Que se ven moi poucos símbolos. o símbolo é a clave para saber onde están. Eu, por exemplo, os meus alumnos na universidade, eu os recibo en terceiro de carreira. A asignatura de socorrismo, o primeiro día lles pregunto: neste centro, onde está o desfibrilador? E non o saben, non está indicado. E como non está indicado, xa empezamos mal. No, logo saben, non? Entonces, Pero non me refiro ao desfibrilador, ou cando digo que se ven moi poucos símbolos, refírome a que se ven moi poucos por Galicia adiante, non? Pode haber nun centro, naquel outro, pero estamos nunha praia, por exemplo, é moi difícil ver isto. Bueno, é que moitas veces non se ven porque eu tengo personal de emerxencias. Por exemplo, Antón estaba cos socorristas da Praia de Ladeira en Corrubedo, eles o teñen no posto, porque salen con el se é preciso. Donde se ven, donde están indicados que son en situacións públicas, como, por exemplo, piscinas, bibliotecas, centros comerciais. Entón, importante localizalos, pero tamén saber usalos. Como procederíamos? Este é un desfibrilador, digamos, oficial, é un DESA oficial. É dicir, está para actuar, é moi sinxelo. Este é un simulador. Vamos a utilizar agora o simulador, pero como é moi sinxelo, vale utilizar ti. Peña? Pois imos aló. Eu vou che guiando. Sí. Hai que decir que dá instruccións perfectamente, pero tamén as emerxencias nos dan instruccións. Vamos a ver. Vale. Noa. Entón, eu teño aquí a persoa. Esa persoa, imagínate que está mollada. O primeiro que teremos que facer É secala, non? secamos un poquinho. Secámolo. Moi ben, efectivamente. Porque se o aplicamos co corpo mollado, que pode pasar? non é tan, Hai electricidade? non é tan efectiva. O arco disípase máis a electricidade e non é tan efectiva. Vale? Entonces está seco. Xa está seco. Está seco. Hai que recordar que se tuvera moito vello, moito pelo, os desfibriladores nas caixas traen un rasurador para que sea máis efectivo. Pero bueno, é un caso excepcional. Moi ben, témolo xa descoberto. A ver, que ves aquí? Pois vexo o aparello en sí e vexo aquí uns cables, pode ser? Efectivamente, ahora xa veñen integrados. Isto é tan sinxelo como encender e seguir... Retire la ropa del pecho del paciente. Está retirada. Retirada. Enchufe el conector de los electrodos junto a la luz intermitente. A ver, Vale, conectamos... o conector, pois esta parte amarela, neste caso, vai aquí dentro. É imposible equivocarse. No único sitio onde se pode... Desnudo del paciente Pega os exactamente electrodos. como se muestra. Os electrodos entendo que é así. Sí. No, aí. Deben estar en contacto con la ropa Hai que quitalo de aquí. É un claro. adhesivo. Vamos a pegalo. Quitamos. Efectivamente. Vai pegando ese, eu axudoche. Así, aquí, Aquí. aquí. Miren, fíxense que teñen o posicionamento donde hai que pegalos. del paciente. Vamos a Pois é que colocarlo o aquí. fixen mal. El ritmo cardíaco. Claro. Ahora non lle toques, está a analizar. Choque recomendado. E aquí hai un raio que recordamos que era o símbolo do desfibrilador. Pulse el botón Sí. naranja intermitente ahora. Choque administrado. Inicie Vale, la unha RCP. cousa importante que me pasou a min, que non mirei os debuxos. Entón, importante mirar os debuxos para ver onde ten que ir cada un dos desfibriladores. Efectivamente, porque neste... Eu non o fixen, No, pero é que neste país compramos unha televisión e colocamos e lle damos a todos os botóns antes de ler o manual de Sí, eu instruccións. son esa persoa. Vale, entón, recorde que se algunha vez o ten que utilizar, está perfectamente posto onde hai que pegar. Entón, e aparte, yo van a dicir, por cando chame, aos servicios de emerxencias. É así de sinxelo, é así de simple. E recorden que isto salva vidas, Unha pregunta, hai que darlle unha vez ou varias? No, unha vez é seguir as instruccións. Por exemplo, aquí falaba de, como é un simulador, dá unha descarga e di, continúe RCP, porque, bueno, pode salir na primeira descarga, pero a mellor non sale na primeira, sale na segunda. Cada 2 minutos dá indicacións de descarga. Entón, nós o que temos que é seguir as instruccións e non deternos hasta que chegue os servicios de emerxencias. É sinxelo, Témolo máis menos claro, a lo menos así nesta situación de tranquilidade. Logo habería que verse, mellor non verse, non, nunha situación Sí, pero real. cando temos esa hai que manter a calma sempre. formación previa, estamos máis seguros do que imos facer, seguramente
imos responder de outro xeito que se non temos É que nin en idea. Galicia somos moito de non lle toques. Non sei, debe de vir do tema dos marcos, non lle toques. Pero, claro, debe de vir deso. Teñen que ver os marcos. Debe de vir, non lle toques. E as persoas, non lle toques. Pero é que, señora, se non lle toca, vamos a ter un morto perfecto. O peor que podes ter, o peor que podes facer é non facer nada. Efectivamente. Aquí é unha persoa morta. Se utilizamos o desfibrilador, dámoslle unha posibilidade de vida. Logo seguimos contigo, Roberto. Agora volvemos a